O mar trae peixe, Lucía, pero tamén trae desgrazas. E nós, por eso, hoxe queremos mandarlle moitísimo ano, moitísimos bicos, e insistimos a toda a xente que está no mar, e como ben decía a nosa amiga, tamén a xente que vive do mar. Que moita, que a veces non parece, pero sí. A ver, seguro que aquí tamén alguén que vive do mar. Non sei se... A ver, espera, David, boas tardes, vámonos colar por aquí. Ti tes así alguén achegado que vive do mar? Sí, meu pai. Teu pai é mariñeiro? Xubilado, pero sí, foi mariñeiro. E como se chama teu pai? Celestino. Oye, mandamos un bico a Celestino que hoxe está o día aí de patrón. Queira. Celestino, un bico moi grande. El Micaso, é representando a toda esa xente tamén. A que andaba Celestino? O Gran Sol, principalmente. Carai, ademais duro. Sí, bastante. Un mesiño fora da casa, 3 ou 4 días na... Vamos, un mesiño no mar, 3 ou días 4 na casa, é o que toca. E cando chegaba a casa dicía, canto me medrou o meu fillo David. Bueno, sí. É o que toca. Os mariñeiros é así, toda a vida. Claro. Ir, vir, cando te das cuenta, xa os fillos que eran pequenos, xa están a punto de criar canas, de que a Se pouco. medraron, Sí, bueno, claro. agora disfrutar de Celestino que estás aí na casa, tranquiliño, Hombre, sí. Ben facedes. Bueno, temos aí a Manolo Manolo, agardando. vente con nos por aquí. Por favor, porque antes preguntaballe polo vestiario e dicíame, mira, temos uns mantelos que levan as rapazas neste baile segundo, que son, a ver, explícame, non sei se me estou equivando, o que levan por riba da saia. Sí, bueno, é un mantelo que de pano e veludo, bueno, adornado con pasamanería, e nada, vai por riba das saias, e leva, bueno, as chaquetillas e o mantón por riba. Mira que ben dá a volta, Claro, está un modelo total, claro. Digo, que quen se encarga un pouco de facervos os arranxos, de adaptarvos todos estes traxes, neste caso de gala? Bueno, normalmente a roupa é todo patrimonio da asociación, e bueno, temos unhas costureiras máis ou menos de man que sempre encargamos a roupa, e vamos facendo pouco a pouco. Durante todos estes anos é todo o patrimonio que vamos tendo. Verdadeiras reliquias, ademais que se teñen que ir guardando. Pois mira, ben bonito, ben guapísimas. Cuidando con moitísimo cariño, non? Tedes que cuidar toda esta roupiña con moito cariño. Sí, moito cuidado cada vez que a deixamos de usar, moi ben estiradiña, que non colla arrugas, moi ben. E bailar tamén o xeito, con este vestuario. Bueno, pois Teñen mira, moito agora mérito. tedes preparado Maneo e Muñeira de Sísamo, sí, non? Sí. Os vosos postos. Os vosos postos para bailar. Moitas gracias, Claro. Manolo. E a todas lembranzas da ría que veñen de Cangas, de Aldán. E ti cando bailabas Que- tamén vestías así de elegante? É que lle dicía antes a él que nós tamén levábamos, que podías levar o mandil normal e o mantelo tamén. Era unha pasada, o que pasa que claro, papabas un calor. Imos con eles, vale? A bailar. La la la
Fortes aplausos para lembranzas da Ría. Mira como saben, que elegancia,